Operación, pijama de corazón, zapatillas violeta, bata de lunares. As galadas que incipientemente aparecían tras las orellas retraéronse e pouco a pouco a humidade evaporouse e o frío esvaeceuse. Froilán díxeme que sentara nunha daquelas cadeiras de plástico mentras el botaba chocolate en dúas cuncas grandes, unha para min e outra para él. Sabes, despois do noso primeiro encontro, pensei en deixarte a deriva, pero andas tan perdida que me estás comezando a provocar remorsos, dixo con distancia. Pero se estaba uns metros da costa, exclamei escandalizada. El sorriu e fixo un aceno para que probase o chocolate. Non me refería á perdida que estabas físicamente, que, por certo, non foron uns metros, estabas chegando a augas internacionais, botou en cara con moita sorna. Quedouseme mirando, medio sorrindo, véndome perdida na miña inocencia, pensando en que se non fora por él, acabaría no fin do mundo petando contra a parede do remate. Despois tomamos en silencio os chocolates e cando vin que rematara, preguntei: ti és deses que chaman cazadores? Non se sorprendiu pola pregunta. Miroume fixamente os ollos, non tiña pinta de asesino despiadado, non tiña mirar de homicida. Veixo que os da casa do Torral se engoma sempre, respondiu sorrindo. Pero tamén veixo que non estás con eles. Así que, ou non creches o que che contaron, polo que non comprendo a pregunta, ou pensas que ia sacar máis do que che ofreceron, polo que sigo sen entender a pregunta. A pregunta é clara. Respóndese cun un sí ou cun non, argumentei. Pois daquela responderei que eu non cazo, así que supoño que non son deses que chaman cazadores, dixo serio. Dixéchesme que só estabas interesado na garra amarela, espetei. Eh? Dixo finxindo indiferencia. E para que estás interesado na garda? Gustanche os homes do uniforme, Seika? Preguntei alterada. El sorriu como se lle fixase gracia o que acababa de dicir, e sen responder a pregunta achegouse para que o vise ben. A ver, non é que me des moita confianza, ninguén que veña da cidade má dá. E se me utilizan, menos, dixo mirándome mal. Pero como vexo que vas escapando de toda a xente que che pode axudar e ata dá a impresión de que eras máis feliz na cidade, imagino que porque estás perdida non porque sexas tonta, e soltouno así, tan dereito, non respondín que ia responder, por tonta non me tiña. Tal como vexo eu, seguiu dicindo, se viñeches da man dun garda amarelo é porque lle axudaches en algo. Parece que iso o tiñan todos claro. Non digo que o fixeras a propósito. Claro que tamén me extraña que se molestaran en axudarche, por moi útil que lles foras. O normal é que deixaran que as cousas seguiran o seu curso. Así que igual te van precisar máis adiante. Claro que ti non pareces moi disposta a axudar a ninguén. Po? Preguntei. Porque os do Terroal só axudan a caixoña para eles, sentenciou. E ti non estarías navegando a deriva se aceptases. Habías estar dormindo a perna solta nunha habitación confortable. Son boa xente, por que lles dixeches que non? Preguntou con certa retranca. E ti por que dis que son boa xente se non os tragas? Respondín preguntando. El sorriu con picardía, descubríndose. Se queres, axúdoche a marchar, ofreciuse sinceramente. Non sei a onde ir, non sei sequera, porque teño que fuxir, dixen sen ganas. Dame a impresión de que che veñen pisando o calcañar, e non van tardar en pillarte, o que nos leva a outro tema. Que outro tema? Preguntei. Que se por un lado che axuda a garda a marchar, e por outro te queren matar, hai unha fisura na garda amarela. E iso sí que é interesante, dixo. É que todos pensades o mesmo, ou? Tamén o dixeron os do Terroal. Non, é que, aparte de ser algo evidente, é algo moi esperado, explicou Froilán. O goberno é un niño de víboras, pero a garda sempre foi un corpo unido e leal, fose cal fose o goberno. Acá.